está o parte médico? Bueno, pois agora mesmo os 18 xogadores dispoñibles están ao 100%. Non hai señales de nada raro con respecto ao adestramento de onte. A falta do de hoxe ou de mañán, temos os 18 xogadores 100%. Quando toca o Barco, Calabageiros, sempre unha das salidas máis complicadas da temporada. Sí, ademais, bueno, é un equipo que como sempre, unha primeira volta moi boa, sobre todo pois conseguindo moitos puntos na súa casa, campo complicadísimo, de feito, pois hai 2-3 jornadas foi quen de ganar o Ourense na súa casa, o cal fala do potencial deste equipo, e bueno, é certo que no último partido da casa contra o Arenteiro perdeu, pero é un equipo moi complicado, e ademais, pois sempre que vamos ali, contra o Compostela especialmente, ou igual que outros moitos equipos, pois están moi motivados, non pode ser de outra maneira, é un campo que mete moita xente, ten moita afición, e que ademais que fai moito ruido e que axuda moito, seguro que vai a ser un partido complicadísimo, así o esperamos, sabemos que é un equipo pois moi forte dentro da categoría, con aspiracións un ano máis a meterse entre os 4 primeiros, e que agora mesmo, pois bueno, está por detrás nosa e que seguro que quere acercarse. E obviamente que vai aproximarse nada vai ser definitivo, pero sí que é verdad que non vai mañana no Compostela é un rival que queda prácticamente descartado como tipo. Bueno, conseguir os 3 puntos en Calabageiros, a verdade que sería un punto de inflexión, un punto sobre todo anímico para o equipo moi importante polo que che dicía da dificultade que ten gañar nese campo, non? Desde o meu punto de vista é un dos campos máis complicados da categoría, o igual que o era a semana pasada o campo dos Somozas, pese o que di a clasificación. A semana pasada fomos quen de facer un partido pois non falto de dificultades, pero sí que fomos quen de ser un equipo pois resolutivo, e esperemos que este fin de semana pois que tamén alá polas 7:30, 8 da noite, pois que teñamos 3 puntos máis e que demos un pasiño máis na clasificación, e sobre todo pois o que ti dis, que é un rival que agora mesmo pois está terceiro, e sería pois distanciarnos 3 puntos máis ainda deles. Que é o que máis hai que ter en conta do Barco, que máis se pode preocupar? Bueno, pois o que che dicía, é que é un cómputo de varias cousas, non? Primeiro, un equipo que ano tras ano, o igual que nós, o igual que Ourense, que Arosa, pois parece que están facendo as cousas mellor, aprenden de anos anteriores e se reforzan moi ben en canto a xogadores, un equipo que ten moitísima calidade de medio campo hacia adiante, con xogadores con moitísimos minutos en categoría superior, Ibi Vales, Juanito Bazo, Pisón, David Álvarez, Rubén García, bueno, nomes propios que en calquer xogada, en calquer acción aislada, pois que che poden facer gol, é un equipo que transita moi ben hacia adiante, ten xente moi rápida, que a balón parado fai moitísimo daño, porque ten auténticos especialistas como Rubén García e David Álvarez. Bueno, eu creo que é un equipo que ten moitísimos adxetivos positivos, pero evidentemente tamén ten as súas debilidades, como todos, e a nosa intención é ir ali a intentar aproveitar iso. Bueno, estamos tamén xa a punto de cerrar o mercado de fichaxes, 3 saídas, unha chegada, non sei que valoración faz. Bueno, esa é a realidade a día de hoxe, non? É certo que esta última salida nos colleu por sorpresa, non o vou a negar, ainda por riba con moi pouco marxe de tempo para poder incorporar a un xogador para ser eses 19 que éramos desde o principio. A verdade é que a chegada de Bicho despois de Rodri creíamos que tiñamos o plantel cerrado e que este iba a ser a xente que iba a estar hasta o final, non foi así, e bueno, sí que se intentou, de alguna maneira, intentar traer algo, pero non fomos quen, non houbo tempo material, e, bueno, creo que nese sentido, sobre todo, en canto a número de
efectivos creo que nos é negativo, porque ao final somos un equipo que ten unha exigencia moi alta, temos que manter este nivel de rendemento hasta final de tempada, e iso consíguese traballando entre semana. Para traballar entre semana necesitas efectivos, necesitas xente para ter calidade de adestramento, pero bueno, neste caso, pois a situación que nos toca, os 18 que estamos, somos os que vamos a acabar a temporada e os que vamos a pelexar por conseguir o objetivo final, non hai máis. No caso de Mon, xa sabíades que non teña intención de buscar algo? Non. Ou supeste lo ben? No, de feito, xa che digo, nos colleu de sorpresa, non entendo, bueno, pues non sei exactamente como foi a cousa, si é certo que nos lo comunica, bueno, lo comunica a Manuel Castiñeiras o mércores á tarde e noite, que ten unha chamada do equipo que vai, que se sentou con eles e a partir de aí pois pide sair. Un xogador que levaba con nós pois todo este tempo, un xogador importante dentro do vestuario, que toma a decisión de sair pois por falta de minutos, e aí o club o entende, pero bueno, tamén sería bo que viñera alguén para esa posición, pero xa che digo, nos quedamos sin marxen de maniobra. Está claro que unha plantilla de 18 non é ideal. Bueno, eu solo espero que as lesións nos respeten como ata a fecha, e ao final, pois, nós como corpo técnico que vamos a ter que facer intentar lidiar ou navegar con estes efectivos para chegar a final de tempada o máis frescos posibles, o mellor preparados posibles para o que todos queremos, que ter esas semanas a maiores de competición, que son os que nos darán o premio de conseguir o objetivo final. Mirar un pouco máis para a cantera de aquí a final de Liga. Como? Perdón. Mirar un pouco máis para a cantera, o sea, Sí. minutos a... Bueno, igual minutos no lo sabemos, todo va a depender el devenir de la semana. Esto es tan cambiante, es decir, fijaros, pues la semana pasada dábamos prácticamente la plantilla por cerrada y teníamos ya en mente cómo afrontar estos 4 meses que tenemos por delante, y esta semana pues hubo cambios, ¿no? Pero sí es cierto que ya llevamos no solo este año, esta temporada, sino años anteriores trabajando con la gente de la cantera. Todas las semanas y todos los días vienen 2, 3, hasta 4 o 5 jugadores de juvenil o del filial del Zona Bella a ayudarnos a entrenar para ser esos 22, 23, 24 jugadores que necesitamos para cada entrenamiento. Pero sí es cierto que a la hora de competir, pues bueno, somos 18, convocados son 16, si las lesiones nos respetan y demás, pues tendremos que tirar con la gente que tenemos, y evidentemente pues hay una serie de jugadores en la cantera que sí que son muy importantes para nosotros entre semana para poder tener calidad de trabajo, y llegado el momento, si es necesario, pues se va a tirar de ellos para poder jugar. El año pasado ya debutó Pedro Leis, y ya Andrés el año pasado pues también disputó minutos, y en otras competiciones pues hay jugadores que también están formando parte de la primera plantilla, así que es la filosofía que tenemos, y con eso tenemos que tirar para adelante. Si hablabas de llegar frescos tiene que jugar minutos. Sí. Si no estás quemando los 18. Sí, bueno, eso evidentemente, lo que todos tenemos claro es que de medio campo hacia adelante tenemos un equipo con muchísimos recursos y con muchísimas variantes, tanto a nivel táctico y de posiciones como a nivel individual. Tenemos prácticamente las posiciones dobladas, donde no tenemos tantos efectivos es en la parte de atrás. Es cierto que ya desde un principio la dirección deportiva y consenso con cuerpo técnico, teníamos claro que este año pues queríamos que la línea defensiva tuviera un poquito más de continuidad para llegar a ser un equipo solvente y ser fuertes desde atrás, que al final eso te lo dan los minutos, pero bueno, tenemos jugadores polivalentes en ese medio campo que, llegado el momento pues de ser necesario, pues tendremos que utilizarlos en esa parte de atrás. Los Baleato, los Samu, los Sergio Pereira,
Queiruga, son la gente que en ese caso pues van a tener que formar parte y seguro que van a tener muchísimo protagonismo en esa línea defensiva pues en este último tramo de temporada.